É ben certo que todos os profesores temos as nosas cousas, as nosas manías. Gústanos moito algún libro ou algún programa. Eu teño o meu programa de gráficas favorito e é o programa Grafo. Vou ensinar na rede. Ímolo buscar no buscador. Poñemos graph e xa nos aparece a páxina do programa. Iríamos directamente a descargar. Para forrar tempo eu teño no pendrive. Entón, imos ao pendrive. Aquí está o executable e dámoslle a abrir con Wine. Aínda que pareza que non, vais a instalar. Este símbolo raro é porque temos que elixir o idioma. Unha vez elixido, o primeiro botón é o de instalar e a partir de aí xa temos todo nun idioma intelixible. Dámoslle para diante e instalámoslo. Ben, agora ímolo executar e vamos facer, por exemplo, pois a gráfica dunha parábola. Dámoslle aquí o segundo botón, escribimos a ecuación x cuadrado e temos a parábola debuxada. Agora agardamos o arquivo, fixámonos en gardalo na carpeta alumno, poñemos o nome e xa está. O único que temos que facer é ter cuidado de non perder ese arquivo que acabamos de gardar, porque vai servir de acceso directo ao noso programa Graph.